Hai 5 anos que Xosé Manuel Beiras se retirou da primeira liña da política, dende entón segue militando no BNG, no sector crítico coa actual liña da formación nacionalista. Está no encontro irmandiño. E desde entón céntrase ou confésase máis libre para expresarse no exercicio desa liberdade. Durante a presentación da terceira asamblea do encontro irmandiño, Beiras acusou o partido de perder o norte. Hoxe está connosco en directo no Bos Días. Xosé Manuel Beiras, moi bos días. Hola, bos días. Hai uns días facía ese duro diagnóstico que non sentou moi ben no BNG. Que é o que non lle gusta da deriva desa formación a que pertence? Non é unha cuestión de gustos, é unha cuestión de análise, de diagnósticos, non? E además levo tempo dicindo dentro do bloque, non? E estáse perdendo o norte no sentido de que se está deixando aparcado o proxecto estratégico do nacionalismo galego que o BNG naceu para levar adiante. Entón, o BNG non é unha forza política nacida para estar nas institucións sin máis, para aspirar a gobernar cosas por estilo, todo iso é moi importante, pero o BNG como tal organización é unha frente para levar adiante avances constantes no proceso de autodeterminación. Entón, na fase actual, a mí o que me parece é que se está facendo parlamentarismo cando realmente eso non é importante. Eu creo que incluso hai que ser moito máis contundentes a política parlamentar, sobre todo tendo en conta que o actual goberno da Xunta, como eu digo, se pode decir, é moito máis unha brigada de demolicións e limpeza étnica que propiamente un goberno do país, e o BNG non está respondendo a iso, non? Parecenlle mornas entón as contestacións, por exemplo, o decreto do galego, ainda incluso antes de que se fixera público? O decreto do galego é animalada. Eu creo que é o único caso que eu coñeza en todo o mundo, dende logo en Europa, en que un goberno emprenda unha campaña de analfabetización no propio idioma. É dicir, isto non ten precedentes. Non hai maneira de explicarlo ni de justificalo. Únicamente, pois, esa sectaria concepción da ultradereita española e os sectores sociais que apoian, que é unha metamorfose do que foi o fascismo, de que hai que eliminar a diversidade cultural, a diversidade que constitúe sociopolíticamente o ámbito do Estado español nunha realidade plurinacional. Todo eso négase e hai que perseguir, e iso é a limpeza étnica, é etnocidio, non? Pero o decreto feito por un goberno autónomo, un goberno que está nas institucións que a cidadanía loitou para conseguir que houvese unha forma de autogoberno utilizadas contra os valores propios do país identitarios, é unha animalada total e absoluta e injustificada. Entón, a marxe das manifestacións, cal entende que teria que ser a postura do bloque? Supoño que, polo que di, bastante máis frontal, non sei con que actos diante desta política ou doutras. Con as liñas de actuación política. Primeiro, a actuación política na sociedade. O bloque perdeu en gran medida a capacidade de interlocución, sobre todo a confianza da cidadanía máis activa e organizada, os movimentos sociais. Hai que restablecela. E, en segundo lugar, na política institucional hai que ser consciente que se está na oposición frente a un adversario ou un inimigo político enormemente forte, moi duro, moi contundente, que ademais actúa con moita tartufería, moi renartemente, e que hai que facer unha oposición con liñas moi claras. Non se pode contemporizar con un goberno como este. E na cuestión, por exemplo, das caixas, e sobre todo en cuestións fundamentais, todo o que é o desmantelamento dos conquistas do welfare state, do benestar social, do estado do benestar, que tamén se nota na autonomía. Non pode ser, é un disparate, e hai que marcar ademais liñas que vayan indicando aos cidadáns que se está por outro modelo de sociedade, sobre todo por outro modelo de sistema económico e de valores económicos. E iso non se está a facer, estáse demasiado domesticado, demasiado, ou polo menos estáse no rodopío da dinámica dos aparatos de Estado, que é unha dinámica que vai diverxente das necesidades e da dinámica máis activa da sociedade. Esta é a miña versión así en poucas palabras. Vostede o mencionaba agora, outro dos puntos de discrepancia coa liña actual do BNG é no tema da fusión das caixas. Vostede contrario a... Non é que sexa contrario. A fusión non resolve o problema. O problema primordial é a metamorfose na natureza das caixas. As caixas non son sociedades mercantiles, non son sociedades por acción, non reparten dividendos, non fan beneficios, son excedentes que teñen que ir a obra social, ou, bueno, as caixas teñen que volver a súa natureza, porque apartarse desa natureza foi o que as levou a entrar en operacións de tipo especulativo, sexa na burbulla financeira, a nivel de mercados internacionais, ou mercados financeiros, ou a burbulla inmobiliaria, de acordo? Ben, entón, as caixas teñen que retornar a ser o instrumento fundamental de suministro de irrigación financeira, sobre todo da pequena e mediana empresa, da base popular do país, e do apoio a unha política
financiera e crediticia do goberno autónomo, que para eso son competencia exclusiva. E iso é todo o que se quere desfacer. E detrás están os poderes bancarios que queren facer coas caixas o que xa fixeron hai 15 anos en Italia ou en Gran Bretaña. Hai que saber estas cousas. E, finalmente, non se pode deixar que sexan as direccións das caixas que estiveron na dirección cando se chegou a este punto de fiasco as que agora amañen a cuestión. Entón, se os instancias políticas están de convidados de pedra ou simplemente de espectadores, ese é un grave problema. E o Bloque equivocouse dende o meu punto de vista. Que eu diga que se equivoque non é descalificar o BNG, é exercer algo que é moi elemental, que é a capacidade de raciocinio, que se debata, que se me discuta. Plantexeino dentro do BNG e non houve máis que unha rolda de intervencións, verdad? Nun Consello Nacional. Non houve siquera propiamente debate. Bueno, eu podo decirlo fora, sobre todo cando se me pregunta. Non vou calar a boca e amordazarme eu mesmo. Non provoco eu que se me pregunte. Como eu non demandei estar hoxe aquí convosco, verdad? Non o pedín. Pero aceptou a invitación. E, polo tanto, contesto. Cree vostede que o Bloque ten que estar, como estivo na pasada legislatura, máis preto do PSOE en moitos asuntos? O Bloque non ten que estar preto de ninguén. O Bloque ten que estar preto dos cidadáns. E sobre todo as bases sociais que tienen conciencia de identidade. E sobre todo as bases sociais que forman parte das bases da pirámide social máis esbulladas, máis oprimidas. Bueno, problemas como a cuestión laboral. Que está pasando? Cuestión do paro. Problemas como todo o que é a ordenación do territorio, as agresións ao patrimonio natural do país, aos ecosistemas, a cuestión de toda a costa. Todos estes son fundamentais. A sanidade, a educación, todos estes son os temas candentes. Non é só a cuestión das caixas, nin é só a cuestión do idioma. A cuestión do idioma ten a súa relevancia. Pero, fundamentalmente, aquí o problema é que estamos nunha involución histórica brutal en todo o mundo, a gas, parte da periferia do sistema, dos países do terceiro mundo, onde hai reximes políticos que, por certo, son sistematicamente demonizados por os grandes grupos mediáticos, pero que son os que están traballando para mudar as cousas a favor da base popular dos países, e ese contexto no que estamos hai que ser consciente, e se non se cumpre esa misión non se pode actuar como unha organización que lidera un proceso de emancipación dos cidadáns, un proceso de liberdades de verdade, e non da liberdade lingüística putrefactamente deturpada polos poderes que queren cargarse precisamente un idioma que leva perseguido 500 anos. A raíz de todas esas críticas, a vostede mesmo chegaron a convidar a abandonar o BNG. Pensou en facelo? Eu creo que eso foi un medio de comunicación. A Voz de Galicia, que xoga moi ben a estas cousas, é perfecta. E tamén é unha brigada de demolición do país, leva moitos anos facendo. Non, eu creo que o portador nacional en realidade iso non o dixo. Pero, bueno, xa lle preguntarei, porque temos que vernos un día destes. Pero pensou en algún momento en abandonar o BNG por esas discrepancias coa liña que están a seguir ou non? Non, eu normalmente o que penso, digo, e o que digo, fago. Entón, se tivese pensado, teria o dito e teria o feito.